Eu fui a dar algunhas charlas aos institutos e me quedei sorprendido a cantidad de chavales e chavalas que quedaban ali a charla. Tocaba o pito e non marchaban ni nada, que eu creía que aquilo iba a durar pois en media hora e botámonos ali 2 horas falando, É dicir, e ves que hai un interés. Que pasa? Que eso ten que repercutir no profesorado, na propia casa, entendes? Eu creo que hai un prexuízo. Non sei como combatilo, non o sei. Ao mellor estamos enfocando mal, porque a veces se facemos unha festa para a xuventud, nada, olvídate. Facer unha festa para a xuventud para que fale galego, eu creo, a día de hoxe, que é un atraso. Non nos leva a ningún lado. Eso ten que ser unha cousa moito máis concreta, máis... E por outro lado tamén che digo, ten que salir un pouco de dentro. Pero eu creo profundamente que unha persona deste país, que é Galicia, ten que ter un sentimento, un plus de querer, de amar a súa terra, a esta terra, a súa fala. Fale ben ou fala mal. Non hai volta entre medias. Se tú tens que sentir porque é así, senón non facemos. Hai moita xente de aquí que che di es que a mí non me sale e non sei que. Eu miro xente que ven aquí que non é galega, se involucra, fala galego, escribe en galego, trata de... Conoso moita, porque hai un sentimento que xa só tiña de onde era e chega aquí e manténno. É un respeto. Realmente creo que ten que haber un cambio moi profundo para camiñar e que a xente tamén responda, Ojo, que a xente tamén responda. A xente ten que involucrarse, non avergoñarse de que falar galego non sei que, e isto para que sirve. Esos eran tempos, home, esos eran tempos que sei eu, de nosos pais, a ver se me entendes. De nosos pais que cando marchaban por aí adiante, pois que non sabían nin ler nin escribir, pero tuveron que marchar por aí adiante para facer unha casa onde ti viviches e máis eu. É dicir, pero eso pasou. Entón, tú agora tes casa, pois agora cumple, respeta o teu povo, quera o teu povo. Pois a mí gustaríame que pouco a pouco fóramos todos falando máis galego, sobre todo cos rapaces, pois porque eles son ao final os que poden deixar o legado, non, do idioma, pero eso é como me gustaría que fose. A realidade non sei como vai a vir, é moi complicado. Unha pregunta... En forma de desexo que fora o máis natural que falásemos galego, que falásemos tamén castelán quen queira, pero que teñas o referente de que poidas sair e que os teus fillos teñan con quen falar galego, non sentirse uns bichos raros, e que se vas a un sitio fino non teñas que falar castelán porque estás nun sitio fino, e se vas a un centro de traballo non pasen estas cousas, que sexa unha cousa normal. Estamos en España, sí, pero dentro de España estamos en Galicia. Tamén en Andalucía, en que falen español, falan co seu acento, é esa a súa forma de falar. Non temos que falar todos como en Madrid, nin como na televisión de Galicia. A sociedade é unha sociedade con un consumo brutal e entonces, é dicir que lóxicamente as raíces se poden chegar a perder, non? É dicir que isto vai a tanta velocidade, a sociedade hoxe en día vai a tanta velocidade que se nós non vamos un pouco tamén tendo presente de que se non continuamos o que de onde nos vimos, que pode chegar a perderse, indudablemente que sí. Eu penso que os vellos temos que seguir falando aos nosos fillos, aos nosos netos, na nosa fala, que se non quita de que ti respetes as súas falas, que é normal, que hai que facelo, pero por menos non perder a nosa identidade, non? Eso é moi importante. Falemos Galego foi precisamente un tema que eu quixen dedicar precisamente ao noso povo, a que debemos de falar en galego e que non debemos de perder a nosa fala. Entendes? Se foi xa un tema que eu gravei xa hai anos, si, está aí na miña discografía. Xa é tempo chegado
de sentirnos irmáns, falemos todos a fala dos nosos avós. Quen non fala a súa fala e que desprecia a súa nai, na escola falemos todos. Bueno, o futuro está brillante, transparente. Como desexo, pois vexo un mundo aquí, neste rinconciño do planeta, un mundo verde, consciente e absolutamente galego falante.